A ver a quen pense, pero hoxe non era o día de Nusca Chousa? Sí, xa está por aquí. Hola, Nusca. Hola, que tal? O mellor para o final, sempre, Claro, sempre, é como cando tes unha boa comida, hai que agardar pola sobremesa. Sí. Esa é a nosa sobremesa. E deixar o mellor cachiño para o final e listo. Aí. É que Aí estaba puñendo árbol de Navidad. Sí. Sí. E lavaches a árbore antes? E non? Hai Ainda que que lavar? lavar, sí, dun ano para outro. Madre Oxe, Levo 20 anos de retraso, non? Máis de 20 anos levo o meu árbol sin lavar. Sí, sí. De feito, cando sacamos da caixa, facemos todo iso Mira, pois ves, é por iso, porque acumulan todo tipo de porcallada dun ano para outro. Bueno. Xa sabemos, a partir de agora hai que lavar. E que outra cousa tiñamos que preguntarlle a Nusca, Iago? Que te encargado. Recordas que dixeches, cando veña Nusca temos que Preguntamos. Ai! A ver. Era, mira, hoxe falamos con virtudes na primeira hora do Sí. programa dos celos. Sí. Entón, un ointe tamén nos comen, porque lle preguntábamos se algunha vez sentiron celos ou se foron suxeitos de celos por outra persoa. Sí. Un ointe falou nos dos celos que había entre as súas mascotas. Entón, Antón máis chegamos á conclusión de que todos os seres vivos teñen celos. E dixemos, as plantas tamén. Entón, para que nos contes tamén, porque tamén pelexan por nutrientes ou algo. Sí, falamos sí, a un totalmente. verbo, son Sí, sí. celosas. Pero eu xa procuro que non darlle cariño a todas por igual, Por igual. para que non haga esa loita, porque non... Cando loitan por nutrientes, por espacio, por luz, por agua, por todo. E sobreviven as máis fuertes, claro. Claro, Que se claro. poñen por diante, sempre. Non hai que provocar celos, hai que falar a todas as plantillas Sí. por igual, tratalas a todas por igual. E hai que procurar que haga armonía en todo o teu alrededor. Aí está. Sea na casa, sea na horta ou sea no cortello. Pois imos correndiño que temos hoxe un poquinho menos de tempo, que a menos cuarto temos que deixalo, que veñen os compañeros de deportes, e como se nos acumula o chollo, imos Sí. a dar coas preguntas que temos, Iago. Por alá. aquí dignos, fai como mes e medio pasei unha foto e preguntaba a Nusca como saber cando estaba madura, neste caso o que nos preguntaba era sobre a pera melón. Ajá. Estou super emocionada e teño que mostrarlle a Nusca, pesa 600 gramos. Cuidado, é que... Mi madre, pero que boas alumnas teño, Sí. Espero que a disfrutara, porque ao mellor este xa ten algún tempo, pero espero que a disfrutara e que lle gustase, porque hai a xente que non lle acaba de gustar moito. O sea, maravilloso, 600 gramos, pura agua, isto é unha maravilla de fruta. E que máis? Seguimos por aquí, por outra... Que rápido está aclaración da consulta. Está Ah, no comentario. Agora La va maravilla. complicado, espera. Vamos a traballar ya. Boa tarde a todos. Chámome Mari e vivo nun pobo de Pontevedra. Sí. Eu quero preguntarlle a Nusca se me sabe dicir que enfermidades ten a miña laranxeira e como a podo tratar. Antes daba unhas laranxas grandes e moi saborosas, con moito zume, aínda que o tamaño é o que menos me preocupa. O que sí me preocupa é poder tratalo. Mándanos fotiños deste problema. Mira, o árbol é enorme, está cargadiño de naranxiñas, pero claro, teno cheo de un montón de problemas. O problema máis claro e máis grave que eu lle vexo é a cochinilla algodonosa, fumaxia, ou negrilla, ou fumagina, ou, bueno, ten moitos nombres, que é como se fora un polvo negro que recubre as follas, que realmente non é como un síntoma, non é un problema, non é unha enfermedade, non é o verdadeiro problema, porque o verdadeiro problema da fumagia, da fumaxina ou da negrilla ven provocado porque antes hubo ou cochinilla, ou pulgón, ou a sila africana que estuvo tan de moda fai uns anos nos nosos cítricos, non? Calquera destes bichos piquichiños absorben nutrientes da planta, o sea, comen como a súa salvia, e excretan, cajan, como se fora un tipo de melaso que queda pousado nas follas do naranxeiro. E esta fumaxia, fumagina ou negrilla, o que fai é alimentarse dese melaso. E cubre a folla totalmente de un polvo negro, denso, espeso. Realmente non é un problema, pero hai no que tratar porque acaba por non chegar a facer as fotosíntesis. Deixa de recibir, de ter clorofila, entón é cando empeza a enfermar gravemente, non? A parte de todos os bichos que están a comer da planta, que os hai que tratar. O sea, primeiro, o que ten que facer é podar para sanear. Ten un montón de ramas cruzadas e de ramas secas que aí non fan nada. Primeiro, limpieza absoluta. Despois, hai que dar un pouquiño de sabón potásico, pero potente, 200 mililitros polo menos por un litro. Non sei o que lle faga falta, e mellor en un día húmedo, que agora pode ser calquera día, de lunes a viernes, ten oportunidade todos os días. Sábados e domingos Sábados e domingos tamén, porque vale. vai chover todos os días.
E logo despois darlle con certa presión con unha máquina de presión ou ca mesma manqueira para intentar quitarlle tanto o xabón que lle botamos en exceso como a limpar a fumagia, non? Despois, agora no inverno, o que pode facer é darlle xabón, o sea, aceite de parafina. A aceite de parafina no inverno traballa super ben, sobre todo nos nosos climas tan húmedos e tan fríos, para cubrir e matar todo tipo de oviños e deste tipo de bichos. A cochonilla algodonosa vai xa axudar tamén ca sila africana e máis co pulgón. Entón, estamos falando xa de un saneamento profundo. E despois, ao mellor, debería de botarlle tamén, porque penso que necesita ferro, pero en quelato. Quelato é un tipo de sustancia que se adhiere ao ferro para que estea asumible pola planta, o sea, que se compra así. Quelato de ferro, para suplir a carencia que posiblemente teña de ferro. E despois, como digo sempre, darlle unha boa capa de compost, xusto donde no grande que se esa copa, esa distancia no chan, ten que ir unha boa capa de compost maduro, para que sanee que estea mellor para a primavera. Espero que lle vaya mellor con todos estes consellos. Un poquinho de paciencia aplicando estes remedios, seguro que sí que a situación... Non me fijei nas fotos porque é imposible ver porque é así moi pequeniño, pero estou segurísima que tamén vai a ter líquenes pegados no tronco, o sea, hai os que limpiar, porque unha vez que o pau está enfermo, e os líquenes e o musgo pegados no tronco do árbol non fan nada. Entón, escobiña vella, ajuña con un pouquichiño de xabón, e lin. Non limpemos todo o mismo día para non facerlle daño á tona do tronco, e ir limpando como en varias veces, pero, bueno, vai a ir ben, estou segurísima. O chollo, amiga, e xa nos contarás se mellora a situación. Que nos conte, por favor, que quedamos preocupados. Para seguir aí un poquinho o proceso todo. Sí. Mais cousiñas, Iago. Hola, Anuska, son Lorena e douchas grazas por terme resolto todas as consultas con moitos os que che teño enviado e por facelo tamén sempre. A de hoxe ten que ver coa compostaxe, polo que teño escoitado e lido, podemos botar cartón limpo sen tintas e tamén papel de xornal na composteira. Os xornais hoxe en día teñen cada vez máis tintas de cor, xa non son como os de antes, que ían a branco e negro. Por iso xordeme a dúbida de se segue a ser boa idea botar papel de xornal na composteira, é unha tinta inocua ou é mellor evitala? Mira, hoxe en día é totalmente seguro, a ver, pero que é unha pregunta que me parece super pertinente porque eu sempre digo o mismo, non? O cartón na composteira está ben, na vermicomposteira está ben, e un papel de periódico tamén. Pero porque as tintas que se utilizan agora teñen a base en aceite vegetal. Non é como antes as pinturas de hai non moitos anos, a súa base tiña metales pesados, tiña plomo, tiña cadmio, de feito eran pinturas moitísimo máis resistentes. Todas, o sea, pintabas a túa casa e botabas sin pintar 15 anos, ben, agora hai que pintar todos os anos. Pero porque as pinturas, ao perderen estes metales pesados, son, como digamos, máis endebles. E no periódico, pois, igual, xa non hai problema. De feito, hai institucións que confirman que ao descompoñerse non libera sustancias, o sea, hai entidades que se dedican a facer este tipo de estudios, eu non, e teño que confiar neles ao 100%. Entón, pero o que lle quería dicir ao mellor é que eu non composto periódico porque si, que ben, vai mandar este bar, por exemplo, 15 periódicos, vou nos botar a composteira, non? Porque realmente a materia a descompoñer non é tan interesante, pode aportar un pouco de carbono pola procedencia que ten anterior ao papel, non? Que ao final é árbol, non? Madeira. Pero eu utilizo máis ben, mira, para enfriar a vermicomposteira, cando, por exemplo, botas moita materia en descomposición e as miñocas non dan comido, genérase demasiado calor, porque hai outro tipo de fermentación. Genérase moito calor e pode ser que as miñocas escapen, pero todas xuntas, ademais, porque é moito calor para elas. Entón, periódico mollado, e poslo por encima, e iso acalma como a temperatura. Ou, por exemplo, cando botas unha capa de fruta na túa composteira e hai moito mosquito da fruta, e non queres porque te a composteira cerca ou da casa ou de unha mesa na que queres comer ou así. Entón, iso está genial, porque tapas co periódico unha capiña fina e xa está ben. O sea, con isto quero dicir que é mellor usalo como unha solución a algún problema puntual que utilizalo como un material a descompoñer que é bueno na composteira. Non é malo, pero non usalo como materia prima para descompoñer.
Estupendo, pois imos dando resposta a todas as dúbidas, curiosidades e preguntas que van chegando vía WhatsApp. Lembramos cal é o número, Iago? O 627-751-962. O mesmo que empregaron as seguintes... Efectivamente. Por aquí dinos, onde se compran as trampas con feromonas Sí. para a mosca da froita? Un saúdo de Carmen Castro dende Pollo en Pontevedra. E tamén aproveita para saber se aínda se poden sementar os grelos de Santiago. Sí, tardísimo. É Para- certo que a mellor a que ao consulta mellor tamén foi chegou- quedando un pouquiño... Pero mira, non importa, porque realmente os grelos dame igual que sean os de Santiago, os de Lugo, os de Monforte, os de 40 días, os de 60... Calquera tipo de rabiso ou de grelo hai na que sementar naquela época, cando é finales de agosto, digamos do 15 de agosto en diante, agosto, setembro e outubro. Noviembre xa é tardísimo. Así que, ainda que leve un mes esa pregunta aquí, que non creo que a leve, que imos rapidísimo sempre, Sí. Dios mío querido, pois iba tarde xa, porque agora hai moita chuvia, e que a chuvia non van a germinar como tiñan que facelo, e xa con exceso de chuvia, con frío non van a enraizar, co cal non vamos a ter boa colleita. E a outra pregunta era, onde conseguir as trampas con feromonas para a mosca da fruta? Debería de pedir, non como mosca da fruta, porque senón vai a ser como general, e se non pedila, que eu estou segura que é para a ceratitis capitata, ou mosca do Mediterráneo, que se chama así, que é a que lle está afectando últimamente a todo, o sea, aos caquis, as freixoas, as naranxas, aos pomelos, as mandarinas, é unha barbaridade. E onde se compra? Deberíamos de ter ao alcance así como máis da man en calquera tienda de venta agraria ou que se dediquen a vender pois, produtos para a horta ou piensos, non, para animales e así. Deberían de ter, se non a teñen eu, aconsellolle que na súa tienda de confianza que lla pida específica, o sea, para mosca do Mediterráneo ou mosca da fruta, bueno, que ainda que sea general tamén vai a ser mellor. É que non se deixe moito aconsellar si lle din que iso hai no que poñer na primavera, porque é que resulta que eu estou no vendo, non é algo que me conten, disque, estou no vendo que, o sea, eu dou clases de hortelar, non? En Santiago, na Rocha, en Navanqueiro, en Santiago. E os meus alumnos e alumnas están enseñando diariamente fotos de problemas ca mosca esta, ca ceratitis capitata, que a teñen actualmente activa poñendo ovos na piel das naranxas, da fruta, das masás e de todo. O sea que é un problema que ao mellor no sur de España ahora mismo non o teñen por culpa de que ali xa as temperaturas baixan de outra maneira, hai neve así, e dorme a mosca, que aquí que temos unha temperatura así como tal, sobre todo na costa, que prolifera aínda agora, así que eu aconsellolle que sí, que se a ten, que a poña aínda agora, se as encontra claro a vender. Moi ben, Sí. pois outra consulta máis. Outra- Liquidada e outra que imos agora comentar. Outra consulta, máis ben consultas por Sí. parte de Claudia de Xermade en Lugo. Sí. Vou ir dicindo unha a unha, son Vale, tres. venga. A primeira, teño estes kiwis que nos achega unha fotiño plantados desde hai 4 ou 5 anos Ajá. e non me dan nada. Vale. Teño un macho e 2 femias. Que lles pode pasar? Mira, con 4 anos non é que sexa moito... que acabo de ver nesta foto. Mira, con 4 anos non é que sea moito tempo para que un kiwi empece a dar. O sea, os 4 é o mínimo que un kiwi poda empezar a dar. De feito, se está nunha zona que lle fai demasiado frío, moita humedad, ou ten unha primavera moi chuviosa, pode ser que tarden hasta 7 anos ou 8. Non é moito, quero dicir, non é moito. O que vexo aquí na foto é que hai unha maraña. O kiwi hai no que podar todos os anos, ou polo menos cada 2 anos. O kiwi pasa unha cousa parecida a nosa viña, a viña das uvas e do viño. A rama que dá este ano, po ano, non dá, o sea, non dá nunca máis. Porque a rama que vai a dar po ano é a que está este ano crecendo. O sea, son as ramas de segundo ano. Porque a rama que foi productiva este ano e que xa é leñosa, xa está, xa non dá máis. O único que falla é enmarañar a situación. E iso non convén moito, porque aquí hai moita maraña. Entón, o primeiro que teria que facer sería podala. E si... A ver, ten que ter unha floración simultánea, porque non dinos que ten macho e femia, dúas femias e un macho. E iso está genial se non é xa unha especie que xa estea cruzada para poder producir sin ter que ter ao lado o macho. Pero tense que fijar en que o macho
teña a mesma floración que a femia ao mesmo tempo, porque ás veces descoidamos como é o macho e deixamos quedar aí, hai no que coidar igual, hai no que podar igualmente, e hai que fijar que as flores, o sea, que sea florido ao mesmo tempo que a femia, porque teñen que coincidir no mesmo tempo. Así que, bueno, eso, primeiro, que pode, porque está moi embarañado, e despois, cando empece a botar as flores na primavera, que se fije que o macho tamén sexa productivo en flores. E como lle vexo tanto follaje, ao mellor o que tamén pode ser que pase é que teña un exceso de nitrógeno. Que non abone con 15-15 do normal co que se lle bota, por exemplo, o millo, eso non vale para estas cousas, porque cando queremos conseguir floración, o que temos é que centrar a fertilización en fósforo e potasio, non tanto en nitrógeno, senón vai nos a dar moitas follas. E cal máis era outra pregunta? Non xa fixen aí nada, vale. un paciente, non me sei. Eu pensei que xa me dixeras todas. Non, a segunda pregunta é: en que época e en que lúa podo trasplantar froitos vermellos e arandos que me saíron pola horta? Pois agora mismo. O sea, durante o mes do frío, díxome de onde era? Era de Xermeade. Bueno, claro, se espera nevadas é mellor que espere a finales de febreiro, a última helada, digamos. Se estuvera máis na costa como estamos nós por aquí, pode facer o trasplante agora mismo, porque o soporta perfectamente. Agora entrou en parada vegetativa, empezan a caer as follas e todo tal, entón, pois estaría genial agora, pero se non, para lá é mellor que espere a marzo, todo máis, que non se lle boten en riba o calor, porque senón pois temos non. un problema. Sí, porque o trasplante entón co calor non vai a ser ben soportado. Pois veña, imos con máis preguntas que fai esta ointe ou xa A pasamos última, outra? ten aí. Este era un Sí, tresiño. xa me estabas apartando Son o papel e as- dixen, pero falta ainda Son as preguntas outra. racimo. Tres, Pregunta. sí. Va, Dinos, que distancia de separación teño que deixar entre as cebolas e os allos? Teño pensado plantar na minguante de decembro as dúas cousas. Se Sí. para algo de chover, claro. Sí. Se non será mellor esperar a xaneiro, non, Sinusca? mira, o sea, distancia, eu quero pensar que vai a poñer un tallo de allos e un tallo de cebolas, e así non ten que separalos, simplemente ten que deixar a distancia entre allo e allo, que é a mesma que entre cebola e cebola, a mesma, o sea, sobre 12-15 centímetros, máis ou menos, non? Entre planta e planta. Agora, o tallo de allos non ten que separalo do tallo de cebolas, non se levan tan mal. O que sí hai que ter en conta é que donde plantaste cebolas, nese mesmo sitio non deberías plantar allos, porque son da mesma familia e desgastan a terra. Entón quedaría un pouco desgastada, entón diríalle, sí, fai rotación, pero se quer plantar un talliño de allos e ao lado un talliño de cebolas, non ten que separar nada, o sea, o necesario entre planta e planta é nada máis. De esperar a xaneiro, a chuvia non lle fai mal nin ás cebolas nin aos allos, que levante o tallo para que non estea encharcado, eso sí, pero a chuvia en sí non lle fai daño, faríalle daño que encharcase o sitio e que quedara estanco, pero se non, pois non tería problema. Genial, pois imos con novas consultas, lembrando novamente ese número de WhatsApp para que todas aquelas dúbidas que vayan xurdindo a medida que escoitades a Nusca teñan resposta, pois calquera xoves destes. O 627-751-962. Por aquí temos unha consulta de Celi Extremaduro, que creo que hai tempo que non teñamos Sí, unha consulta súa. Ainda pensamos que sería... Pois pregunta, tamén relacionado co que xa falamos hoxe da pera melón ou pepino melón, Sí. Se sería bo podar, Nusca. Mándanos Sí. unha fotiño. Indudablemente, mira, ademais a foto vese super ben, que está moi frondosa, está bonita, eu sei que tenta deixala así porque está moi chula, pero agora o frío vai a destrajar bastante as follas e as lesmas e os caracoles van a dar boa conta dela porque lle gusta. Entón, eu dígolle que sí, que a pode, si ten aínda frutos, que deixe quedar os frutos colgados sin apenas flores, e se ten a quen regalarlle un esqueje de pera melón, pepino melón ou pepino dulce, como se chama esta planta, que lle regale os esquejes porque van a pegar, se non todos, o 90% van a producir de esqueje para esta próxima verano, para o próximo verano-otoño, o sea, que faga esqueje si quere, pero si, indudablemente ten que podar o pepino melón.
Resposta xa realizada a esa pregunta Ajá. e máis consultas que chegan ao programa a tarde para Nusca. Dios, os llevamos como unha Hoxe imos fotislinga a 110. pisando o acelerador. Mira, esta tamén está relacionada co peramelón Sí. e dinos. Sí. Este verán, desde que nos ensinou a peramelón, encantoume e planteino. Sí. A árbore ainda é pequena, pero está chea de froitas. Quería saber se ven tempo malo, se logrará o froito e se madurará ou se necesita sol, sempre se necesita sol. Esta é unha consulta que nos manda acompañada dunha fotografía María Jesús de Ribeira. Ah, pois mira, é a miña veciña. Pois mira, Pois, mira, María Jesús, as frutas deixallas quedar na planta. Todo máis malo que lle pode pasar a esta planta é que o frío lle daña as follas, que non é o grande dos males, porque volve a rebrotar con forza tan pronto como veña os primeiros rayos de sol. E as frutas, o que lle pode pasar, explicoche, é que co vento, se está a intemperie, que me imagino que sí, porque aquí vese a intemperie, co vento que batan contra ramas ou muro ou o que sea, e que se dañe por culpa deso, ou que os caracoles den unha boa conta dela, porque os caracoles e as lesmas, como collan un cachiño, van e furencha por dentro. Pero, indudablemente, vai a madurar na planta, porque non é que sexa da mesma familia que os aguacates, pero pásalle unha cousa parecida. Na planta, tarda máis en madurar, pero vai madurando. A planta como que lle frena un pouquiño a súa madurez. O sol axúdalle, pero faltándolle o sol vai a ir madurando máis pouquiño a pouco. De todos os xeitos, é unha fruta climatérica. Isto significa que cando a sacas da planta, se a pos no frutero, sobre todo rodeada de masáns, que teñen como máis acelerado o metabolismo da expulsión deste gas que as fai madurar, vais a axudar a maduralas no frutero. Non vai a saber igual que se a colles recién collida da horta e que está madurada ca luz do sol, que iso é outro mundo, o sea, no sabor das frutas todas. Pero que sí que as vai a poder comer e aproveitar, segurísimo que sí. Chega o momento de recordar cal é o noso número de WhatsApp, Iago, para que todos aqueles que teñan dúbidas, curiosidades, preguntas, que queiran construir con nós esta gran familia ao redor de Nusca Chousa e o mundo vegetal, poidan facelo semana a semana. Hai un número de WhatsApp que é a forma máis sinxela de comunicar con nós e que tamén hai que dicirlles que poden enviar notas de voz. Se lle resulta máis doado, se prefiren, en vez de escribir, mandarnos unha nota de voz, tamén poden... Acompañadas de fotos sempre, que Eso me sí. axudan máis. Sí, sí. pois ese número que comenta Antón é o 627-751-962. E agora unha pregunta que vou facer eu, Nusca, porque veña. para eso son o director do Hombre, programa vale, e tens claro. esta posibilidade. Hai que meter na mesa de vez en cando. Mira, este sábado vanme regalar unha flor de Pascua. Que me dis? Dime, por favor, que fago para que non me morra no intento. Mira, non intentar querer rejar a ti máis do que a rejar un cando estaba no seu sitio, que seguro que che vai a chegar co sustrato seco como un chamixo e ti vai lá a querer rejar. Mal, o sea, ainda que así. Despois deixala en un sitio, non fai falta que lle dé o sol directo, pero sí que lle fai falta luz, o sea, a sombra total, tampouco. Despois é unha planta que non sei por que consideramos que ten que estar en dentro da casa ao caloriño. No. Sí, pero Sí. non ao lado do Na radiador. estufa non, vale. Non lle fai falta, o sea, fresquiño. É máis, é unha planta que podes esquejar, ainda que as súas ramas son huecas por dentro, podes esquejar, fai raíces e podes facer plantiñas para o ano. Pero bueno, depois xa falaremos. Imos ver que pasa, que sucede, e xa cho contarei, Luzca.